Pois será hoxe o día no que se reparta o bote do Atrápame. Ímolo ver, quen sabe, igual sodes vos os que o gañades dentro dunha semana. Se queredes participar, xa sabedes, 618-388-087. Escribídenos e teredes a opción de participar, ganar cartiños e levar o bote como quizáis faga hoxe Lorena. Como te ves aí arriba, amiga de Cangas? Moi ben. Dá a gustar aí arriba? Diferente, sí, sí. Home, eres a xefa do plató agora mesmo e tienes a protagonista. Podes levar un bote sempre cando estes atinada nas respostas. E ollo porque o esforzo paga e moito a pena. Hai 13.900 euros de premio. Aí o vemos. Fermosa cifra que pode ir para Cangas para axudar a moitos peludiños, a moitos cans, a moitos gatos da man de Lorena, pero para iso hai que acertar 5 preguntas sobre 5 categorías que hoxe son as que ides ver. Ciencia, gregos, literatura, cine e fronteiras. Cada acerto vale 100 euros. Se consigues esos 5, levas 13.900 euros, que é o que temos no bote, Lorena. Preparada? Sí. Pois veña, temos un minuto por diante. Sorte. E tempo. Ciencia. Que sustancia empregan as plantas nucleares como combustible principal? Paso. Non é correcto. Gregos, que ser mitolóxico grego tiña cabeza de touro e corpo humano. Eros. Non é correcto. Literatura. Que escritor británico é o autor da novela Matilda? Paso. Paramos o tempo, pois. Dicíamos, en ciencia, buscamos a sustancia que empregan as plantas nucleares como principal combustible, plantas nucleares, e en gregos buscamos un ser mitolóxico de cabeza de touro e corpo humano. Cabeza de touro e corpo humano. Quédanos por diante cine e fronteiras, que ainda non sabemos o que hai aí. Preparada para continuar? Pois veña, 39 segundos por diante, fai bo uso deles. E tempo, non é correcto. Cine, que director xaponés é coñecido por películas de animación como O meu veciño Totoro ou A viaxe de Chihiro? Toriyaki. Non é correcto. Fronteiras, cal é o país con máis fronteiras terrestres do mundo? Estados Unidos. Paramos o tempo. Estados Unidos será o que máis fronteiras ten, con máis países ou non, sabrémolo de contado. E tamén che recordo que seguimos buscando ese director xaponés con títulos tan coñecidos como O meu veciño Totoro ou A viaxe de Chihiro. 22 segundos por diante. Sabremos agora se Estados Unidos é o país con máis fronteiras do mundo ou se non. Preparada? Pois tempo, non é correcto. Ciencia, que sustancia empregan as plantas nucleares como combustible principal? Gas. Non é correcto. Gregos, que ser mitolóxico grego tiña cabeza de touro e corpo humano? Nerón. Non é correcto. Literatura, que escritor británico é autor da novela Matilda? Paso. Non é correcto. Cine, que director xaponés é coñecido por películas como O meu veciño Totoro ou A viaxe de Chihiro? Ata aquí este minuto. Aplauso polo esforzo aí para Lorena, que non é doado estar aí soa ante o perigo. Recordamos as categorías. Mira, por cine, o cine xaponés, Hayao Miyazaki era o director que buscábamos. O país con máis fronteiras terrestres do mundo é a China, que limita con 14 estados. O uranio é o alimento principal, o combustible principal das plantas nucleares. E o minotauro, ese ser mitolóxico que ten cabeza de touro e corpo humano. Quen escribiu a novela Matilda foi o británico Roald Dahl. Eran as 5 respostas, non demos con elas. Mañá será outro día, ainda así. Ben xogado, Lorena, graciñas por acompañarnos a esa nosa campiona de hoxe. E quen sabe quen gañará mañá, o que segura que o bote vai medrar e moito. Imos xogar por 14.300 euros. Fermosa cifra que aí vemos, e como sempre, aquí estaremos agardando por vos. Gracias por estar aí. Vémonos. Ata a festa.